Boas tardes a todos e a todas. Vamos a dar comezo ao pleno extraordinario que ten un punto único, que é a aprobación da Axenda Urbana do Concello de Ames. Vou empezar eu explicando un pouco por riba como é a Axenda, en que todos vostedes tiveron acceso xa ao documento completo. Vou empezar explicando xa o que levo dicindo estes días, e temos comentado xa en varias ocasións a importancia que ten o documento que traemos hoxe a este pleno, porque é o documento que vai a marcar o futuro do noso Concello nos vindeiros anos, na vindeira década. Un documento que foi, e é algo que me gusta destacar, é un documento que foi elaborado coa participación dos distintos colectivos e asociacións do noso Concello, nas cales foron convocadas en diversas reunións e concluindo con dous foros, un que se fixo no Milladoiro e outro en Bertamiráns, con dúas mesas cada un deses foros e onde se recolleron as propostas das persoas ali presentes. Un documento que tamén que consta que as aportacións que fixeron e o traballo que fixeron os distintos grupos municipais da corporación, tanto de maneira individual, con reunións feitas con cada un deles para explicarlle aos técnicos en que consistía a Axenda Urbana e recoller esas propostas, e tamén en mesas de traballo que se fixeron un foro que se fixo con urbanistas e arquitectos do Concello e da contorna, e recollendo tamén a participación a través dunha páxina web, da Axenda Urbana de Ames, donde houve varios veciños e veciñas que trasladaron as súas aportacións. Unha vez feito ese traballo, e tendo en conta que foi unha parte fundamental do traballo que xa se fixo en anos anteriores e quedou como resultado a diagnose do noso Concello, daí o que fixemos despois e o que se fixo foi derivou en 6 obxectivos estratégicos e 3 obxectivos transversais. Os obxectivos estratégicos son fomentar a cohesión territorial entre Bertamiráns e o Milladoiro como núcleos centrais integrados e conectados co territorio interno e externo do municipio. Todos coincidiremos a importancia que ten a vertebración, pero sobre todo tamén a vertebración co resto dos concellos da nosa contorna. Poñer en valor os recursos endóxenos do territorio, conectándoos entre eles, organizar os recursos e as necesidades de Ames para diminuir os efectos do cambio climático no municipio, xerar un espazo urbano, rural, agradable, integrador e acolledor a todas as persoas, atender ás necesidades concretas da poboación de Ames poñendo atención á súa característica situación demográfica, dinamizar económica e productivamente o territorio de Ames. Eses son os 6 obxectivos estratégicos, que despois, como dicía, ten 3 obxectivos transversais, que son fomentar e favorecer a gobernanza colaborativa no interior e de cara ao exterior do municipio, asegurar a igualdade de xénero en todos os estadios e proxectos da Axenda Urbana de Ames e transicionar cara á era digital do municipio. Estes 6 elementos estratégicos derivan a súa vez en 14 liñas de actuación e 45 accións. Comentar que isto é algo amplo, non pormenorizadamente, non cita algunhas das cousas así, pero non en xeral cousas pormenorizadas, pero, destacar, e o facíamos outro día, varios dos aspectos que hai que eu creo que son moi importantes, como pode ser a mobilidade entre os dous núcleos, grazas a un transporte que conecte tanto os dous núcleos como o rural, como pode ser a posta en valor dos produtos de kilómetro cero, produtos de proximidade que temos no noso Concello, potenciación do comercio ou atención ás persoas que máis o necesitan e que, por exemplo, a nivel de formación, teñen máis difícil acceso ao emprego ou traballar cara a unha sostenibilidade mellor e un aforro enerxético do noso Concello, e tamén medioambientalmente preservar todos estes elementos que temos no noso Concello, toda a biodiversidade que hai, centrarnos especialmente no río Sar. Imagino que xa verían o documento, e agora o que vamos a facer é abrir un turno de intervencións para o que queiran aportar cada un de vostedes. Empezamos entonces con Luisa.
Bueno, boa tarde e noite a todos e todas. Son Luisa Feijóo, de Espazo Común. Estamos ante un documento estratégico, un documento importante para o noso Concello, xa que, como ben comentou o concelleiro da área, pois debuxa o AMES do futuro. Un AMES alineado ca Axenda Urbana Española e cos obxectivos de desenvolvemento sostible, concretamente co ODS número 11, e, polo tanto, é un documento pois, que traza esas liñas maestras para alcanzar un AMES máis sostible, seguro, saudable e resiliente. Un documento que sirve para coñecer en profundidade as necesidades do noso Concello, no que se realizou pois, unha diagnose detallada daqueles aspectos que influyen no desenvolvemento urbano do noso Concello e para os que se tuveron en conta, lóxicamente, aspectos tan importantes como foi a situación social, económica, o medio ambiente ou a mobilidade. Deste análisis, pois, extraense diversas conclusións e identificanse os retos que o noso Concello debe afrontar para alcanzar esos obxectivos marcados pola Axenda Urbana española. En total, como ben acaba de decir o concelleiro da área, pois son 6 obxectivos estratégicos, 3 transversais, 14 liñas de actuación e 45 actuacións diferentes. Non? A maioría destes obxectivos e estas líneas pois xa son perfectamente coñecidos e demandados por toda a veciñanza, como poden ser pois, o fomentar a cohesión territorial. A ver, a nadie se lle escapa que o noso Concello ten 3 cabezas diferentes, Milladoiro, Bertamirán e o rural, e que pois falta interconexión entre elas, non? A necesidade de unir estes núcleos entre sí e, ademais, mellorar as conexións cos concellos limítrofes é importante para ter así un mellor aproveitamento das actividades, das infraestructuras e fará que non teñamos que seguir pois duplicando servicios e, ao mesmo tempo, intentaremos sacar os vehículos particulares das nosas rúas, disminuiremos así tamén pois, as emisións de CO2. Fala tamén, como ben comentou, de poñer en valor os nosos recursos, organizar recursos e necesidades do Concello para que gañen eficiencia, reducción de residuos, loita contra os incendios e as súas consecuencias, aumentar a autosuficiencia enerxética, xerar máis espazos urbanos agradables e acolledores, dinamizar económica e productivamente o noso Concello, etc. E todo isto pois, fomentando, lóxicamente, unha gobernanza colaborativa e aumentando os esforzos en materia de igualdade e mirando cara á digitalización do noso Concello. O dito, un documento pois, onde se plasman as necesidades do noso Concello e se plantean solucións. Unhas solucións dependen íntegramente de nós, do Concello, outras dependen de outras administracións e algunhas outras son conxuntas. Pero de nada vale os esforzos que se fixeron para chegar ata este documento que presentamos hoxe se non estamos concienciados e se non creemos no fondo deste documento que non é outro que acadar os obxectivos marcados pola Axenda 2030. E por que digo isto? Porque o documento que traemos hoxe é un documento no que se fala de actuacións, por exemplo, como a creación dun transporte interno. Recordemos que xa tiñamos financiación para leválo a cabo, xa debería estar funcionando e non fomos quen de facelo. Fala da creación de sendas peonís e ciclables, de peonalización de rúas, de espazos urbanos, de creación de aparcamentos disuasorios, da implantación dun sistema municipal de mobilidade eléctrica, que, por certo, unha pregunta, que pasou cos cargadores eléctricos que se instalaron fai uns anos? Daquela queríamos ser pioneiros no de mobilidade sostible, pouco estuveron operativos, ni siquiera fomos capaces de regular o seu uso e, polo que vemos, xa non están funcionando. Tamén fala da posta en marcha dun plan de recuperación integral dos núcleos tradicionais, cando estamos formigonando todo por igual, despoxando de identidade propia cada núcleo, convertíndoos máis ou menos en todo igual. Fala tamén dun plan de recuperación, conservación e información do patrimonio material, histórico e cultural do Concello, cando temos xa un valiosísimo traballo acerca do noso patrimonio inmaterial e temoslo guardado nun caixón. Fala da conservación e creación de espazos verdes, cando as poucas zonas axardinadas que temos no noso Concello, pois témolas a monte e ni siquiera fomos capaces de arreglar o paseo fluvial, a ver se desta vai, e pode ser. Fala tamén de garantir unha xestión óptima do ciclo integral da auga cando non temos abastecemento e saneamento en todas as zonas do noso rural. Ademais, estamos negando este servizo a algúns veciños e veciñas. Bueno, sei que poden ir a buscar en garrafas.
aí queda. E, ademais, estamos intentando poñer en marcha unha empresa pública da auga que non dá arrancado. Fala este documento tamén de medidas para as persoas con discapacidade e que contemplará actuacións relativas a dotacións, servicios e actividades de carácter educativo, deportivo, cultural, adaptadas ás súas necesidades. Algo que, ademais de que nos parece moi necesario, é algo do que nos congratulamos, pero casi poderíamos empezar por facer accesible todo o noso concello, porque de nada vale ofrecerlles actividades ou acondicionar unha zona se non dan chegado ata elas. Falamos tamén neste documento de digitalizar o noso concello, algo que xa debería tamén estar feito que a estrategia EDUSI e que tampouco fomos capaces de levar a cabo. Fala de garantir o acceso a internet de calidade a todo o municipio. Cando acabamos de licitar o contrato de voz e datos do noso concello e dos 11 locais sociais que temos, só van a ter acceso a internet 4 deles. E isto por qué? Porque así o decidiu este goberno nos pregos que fixo. E podería seguir dicindo máis cousas, pero só vou dar outro dato máis. Un pequeno dato significativo da pouca ou nula concienciación por parte deste goberno, concienciación e implicación. Falar da Axenda 2030, da creación dunha axenda urbana para Ames, falar dun concello sostible, falar de cambio climático, de ter un concello máis resiliente. Cando aínda temos encima da mesa estas botellas de auga de plástico, xa di todo acerca da concienciación e da implicación do goberno ca Axenda 2030. Moitas gracias. Escarlata. Ola, moi boas tardes a todos e a todas e tamén as persoas que nos siguen dende o streaming. Efectivamente, hoxe é un día importante porque se trae para a súa aprobación a Axenda 2030 que marcará o futuro do noso concello e, polo tanto, a calidade de vida dos veciños e das veciñas de Ames. Por facer un pouco así o resumo do camiño que nos trouxo hoxe ata aquí, comentar que, a Axenda 2030 foi aprobada no ano 2015 pola Organización das Nacións Unidas e o instrumento que rexerá os programas de desenvolvemento dos estados asinantes. Esta recolle 17 obxectivos de desenvolvemento sostible e as metas de carácter integrado que abarcan os ámbitos económico, social e ambiental. O Plan de Acción da Axenda 2030 foi aprobado polo Goberno de España no ano 2019. En el exponse unha serie de accións en forma de políticas públicas, medidas, bo goberno, seguimento e avaliación, denominada Axenda Urbana Española, que a súa vez se organiza en 16 obxectivos estratégicos. Estas medidas trasládanse directamente desde o Estado aos concellos, que deben adaptar canto antes as súas políticas e accións públicas aos obxectivos establecidos nesta Axenda Urbana Española. A principal finalidade é establecer unha relación das actuacións municipais conforme a cada obxectivo. En definitiva, a Axenda Urbana Española procura ser un punto de inflexión cara a un novo modelo de cidade, onde priorizar os espazos para as persoas, a igualdade social e o ecoloxismo. Os antecedentes no noso concello son os seguintes. No pleno ordinario de outubro do 2020 aprobouse a adhesión á rede de entidades locais para a implementación e desenvolvemento da Axenda 2030. O obxectivo deste proxecto foi favorecer a coordinación de actuacións entre os gobernos locais para lograr o desenvolvemento sostible. A Concellería da Axenda Urbana creouse en decembro do ano 2021, con David Santomil á fronte, xa que el era a persoa axeitada para xestionar esta área, pola súa formación académica e de investigación, xa que, para quen non o saiba, David é licenciado con grao en Xeografía e doutor en Xeografía e Análise do Territorio pola Universidade de Santiago de Compostela. Desta maneira, dende o BNG, aportamos entidade técnica e política a unha cuestión tan importante como a Axenda Urbana do noso concello. Na sesión plenaria do 27 de xaneiro do 2022, o Concello adheriuse á Declaración de Valladolid e acordouse de forma explícita impulsar a aplicación da Axenda Urbana Española. A elaboración da Axenda Urbana consta de 4 fases: diagnose, definición do marco estratégico, elaboración do plan de acción e seguimento e avaliación.
A Axenda Urbana 2030 inclúe a análise, a diagnose, o marco estratégico e o plan de acción. En este punto, gustaríame darlle as grazas, xa sei que non lle gusta moito que se nomee, o técnico da área, a Juan Carlos Carreja, que traballou arreo xunto con o noso compañeiro David na elaboración deses pregos que foron a semente da Axenda Urbana que hoxe traemos para a súa aprobación. En decembro do ano 2023 adxudicouse o contrato para a execución do Servizo de Asistencia Técnica para a redacción da Axenda Urbana de Ames. Esta Axenda Urbana é a folla de ruta que vai a marcar a estrategia e as accións para facer do Concello de Ames un lugar de convivencia máis amable, ordeado e saudable. Como di un xeógrafo amigo, Ames é o que é por obra e gracia da súa localización e todo o que isto implicou. Agora é o momento de ordear o seu territorio. A Axenda Urbana de Ames debe afrontar unha dobre oportunidade. Por unha parte, facilitar o planeamento ou actualizalo para atender as necesidades locais e, por outra parte, deseñar e impulsar os seus principais proxectos urbanos para solicitar financiamento público no novo marco europeo até o ano 2027. Da conxunción de ambas cuestións radica o éxito ou fracaso das iniciativas que poida desenvolver o Concello nos próximos anos, polo que resulta imprescindible adaptar as figuras de planeamento urbano a través do Plan Xeral de Ordenación Municipal, o PEXON, que no noso caso necesita actualizarse despois de máis de 20 anos, xa que é do ano 2002, ou dos correspondentes plans parciais ou plans especiais. Mais tamén avanzar na redacción dos proxectos que vayan encamiñados a lograr financiamento propio ou en colaboración con outras institucións para poder executalos en prazo. Os retos que temos por diante no noso Concello deberán de xirar en torno ás seguintes prioridades. A necesidade dun plan territorial integrado e asumido polo conxunto de administracións que interveñen na área metropolitana. A revitalización do espazo rural no ámbito produtivo, de dinamización social e posta en valor do seu patrimonio histórico. O río Sar e o río Tambre supoñen dous eixos naturais sobre os que actuar nos vindeiros anos. A construción dun sendeiro ambiental polo río Sar aportaría a conectividade necesaria para vertebrar Ames e Santiago de Compostela. Os investimentos incluídos no Plan Impulsa Ames deben ter continuidade, en particular a reurbanización de rúas e prazas centrais onde o protagonista sexa o peón frente ao vehículo particular. A ampliación de percorridos urbanos, seguros e sendeiros escolares que permitan facilitar a mobilidade peonil nos desplazamentos curtos non superiores a 15 minutos. E por agora nada máis. Grazas. Moi ben, moitas gracias, Oliva. Boa noite a todos e a todas. Hoxe, como dixeron as miñas compañeiras, é un deses plenos importantes porque o que imos aprobar marcará a folla de ruta para construir entre todos e todas o Ames que queremos. Despois de moito traballo dos nosos comerciantes, das asociacións educativas, empresariais, culturais, deportivas, de veciños e veciñas, de partidos políticos que actualmente conforman a nosa corporación, Partido Socialista, Partido Popular, BNG, Espazo Común, así como os que xa non forman parte desta corporación e que participaron tamén na súa elaboración, Ames Novo, Contigo Pódese e Ciudadanos, temos plasmado nun documento os obxectivos estratégicos do Ames do mañá. Obxectivos estratégicos en todos os ámbitos de actuación. Non quixera esquecerme de todas as persoas de dentro e fora do Concello que fixeron posible este resultado. Un dos pilares fundamentais para desarrollar o Ames do futuro pasa polo Plan Xeral de Ordenación Municipal, un documento técnico que define as distribucións e usos do noso territorio. O actual Plan Xeral que temos, como ben dixetes Escarlata, do ano 2002, posibilitou que Ames duplicase poboación. Se a comezos dos anos 2000 tiñamos 16.459 habitantes, a día de hoxe rondamos os 33.000. É dicir, duplicamos poboación. Aumentamos a prestación de servizos a pesar de non ser da nosa competencia, como son os servizos de conciliación. E fixo que gañásemos veciñas e veciños. Xente que se sinte orgullosa do seu concello e ten que seguir sentíndose. É un pilar fundamental desta axenda urbana, como dicía o PEXON, plan que agardamos que nos vindeiros anos este aprobado.
Cun novo plan xeral será o primeiro paso para poder ter un concello máis amigable coas nosas veciñas e veciños. Uns núcleos nos que o formigón de paso a zonas verdes e zonas de esparcemento para a nosa xente. Tamén se pode planificar as novas infraestructuras necesarias para todos. Novos espazos educativos para os nosos nenos e nenas, para que non teñan que manchar a outros concellos da contorna. Espazos para os nosos maiores, porque está moi ben ser o concello máis novo de Galicia, claro que sí, pero non debemos esquecernos da necesidade de contar cun centro de día e cunha residencia de maiores pública. Novas infraestructuras de comunicación, que posibiliten a reducción do uso do vehículo e permitan unha mobilidade sustentable. Outro pilar fundamental para lograr isto, pasar por vertebrar o noso concello a través dun transporte público municipal que una os dous núcleos, Milladoiro, Bertamiráns e o rural. Decía antes que nesta axenda urbana participou unha amplísima representación do noso concello e iso a converte na axenda urbana de todos e todas os que facemos AMES. Non é a axenda urbana dun goberno, dunha persoa ou dun grupo político. É a axenda urbana de AMES. Con este primeiro paso no que se detectan as necesidades do noso municipio, ten que servir para tela presente en todas as actuacións que se fagan no concello, tendo como horizonte o ano 2030. Resultaría demasiado utópico decir que todas as necesidades detectadas van a topar resposta nos vindeiros anos, pero para facer que sexa a maioría, aquelas que sexan atendidas, ten que haber xestión e fiscalización constante, xestión de persoas, xestión de tempos e xestión de recursos públicos. Fai uns meses poñíamoslle fin ás actuacións da última convocatoria da DUSI. Foron 5 millóns de euros que trouxeron cambios para AMES. Cambios que o tempo dirá se foron para mellor ou non. Por exemplo, a Amendoa Central de Bertamiráns ou o inacabado Centro Multifuncional do Milladoiro. Outras, como o transporte municipal, tiveron que esperar por non haberse executado a tempo. A axenda urbana é o primeiro paso para poder optar a nova convocatoria de fondos EDUSI. Esta nova convocatoria de fondos europeos, a que nos presentaremos próximamente, ten que servir para poñer en práctica toda a experiencia adquirida nestes anos e conseguir que o nivel de execución sexa a totalidade, porque será, sen dúbida, enriquecedor para o noso concello e será a única forma na que todas estas necesidades detectadas atopen resposta. Moi ben, moitas gracias, Oliva. Simplemente decir que, bueno, eu creo que coincidimos todos no que aquí se aportou, polo que vexo coincidimos todos e todas, maioritariamente no documento que xurde do traballo dos distintos colectivos e do noso propio traballo, noso propio recibir o meu traballo da corporación. A mí gustaríame, sobre todo, desligar o que é a axenda urbana do que é a DUSI. A DUSI non ten nada que ver, o financiamento europeo que nos presentemos, que se chame como sea no futuro, non ten nada que ver ca axenda urbana. A axenda urbana é un documento que teremos que executar os que non toque estar desde aquí. Está claro, como se dixo xa aquí tamén, coa colaboración sin duda de outras administracións. Non vamos a poder contar solo coa nosa axuda, sobre todo a nivel orzamentario, co cal vamos a ter que contar, pois, tanto co goberno da Diputación Provincial, como co goberno autonómico, como co goberno central, e, sin duda, tamén co goberno ou coa Unión Europea, coa Comunidade Europea. Por iso, deste documento tamén vamos a extractar, cando toque, aqueles puntos ou aqueles hitos que queremos presentar a esa estrategia europea que sala. Pero, bueno, tocarános maioritariamente desenvolver o traballo que hoxe vamos a aprobar aquí. Polo que vexo, nos tocará desenvolvelo a nós, os que estemos aquí desde AMES. Pouco máis teño que engadir, simplemente unha pregunta que facía Luisa Feijóo. Vou a contestar moi fácil e moi rápido. Nós estamos no goberno desde o ano 2015. Houve un mandato que foi 2015 a 2023. Deses 8 anos, vostede foi concelleira de seu goberno, formou parte desta corporación, veu a todos os plenos e foi partícipe de todas as decisións que se tomaron, tanto boas como malas. Co cal, moitas das cousas que vostede preguntaba e que vostede decía, tamén é parte corresponsable da mesma. Co cal, seguramente cometemos errores,
vostede tamén, seguramente cometemos acertos, vostede tamén. Abrimos unha segunda quenda de intervención. Nada, simplemente, despois de dito todo o anterior, de haber escoitado as miñas compañeiras e de escoitar o concelleiro da área, volver a unhas pequenas puntualizacións. Este é un documento extraordinario, un documento que marca a folla de ruta, as liñas de actuación deste goberno e do goberno vindeiro para o AMES do futuro, o AMES no que todos e todas queremos vivir, un AMES, como dixemos antes, máis sostible, seguro, un AMES resiliente e saudable. Pero, a vez, é un documento que, como vostede sabe, chega tarde. Chega tarde porque ata non fai moito, hasta que non se soubo que era obrigatorio ter unha axenda urbana aprobada para poder concurrir a certas subvencións, nin houve unha consellería de axenda urbana, nin nos preocupamos polo que era a Axenda 2030. Eso, culpa miña? Sí, a verdade é que ten toda a razón. Botei 8 anos no goberno e ao millor tería que haber insistido máis en que o goberno, o Concello de Ames, estuvese máis concienciado cos obxectivos de desenrolo sostible. Pois sí, seguramente. Ademais, tamén creo que entraba dentro das miñas funcións o haber levado a cabo o transporte interurbano, ou haber levado a cabo a ordenanza ou o regulamento dos como se chaman, os aparellos estes eléctricos que tiñamos aí para carga de vehículos. Pois posiblemente fora todo culpa miña, non digo que non, polo tanto, pido disculpas a todos os veciños e veciñas por todas esas cousas que estaban na miña man e que non chegamos a facer, non? Pero, seguindo o tema de hoxe, que este documento que trouxemos da Axenda Urbana de Ames, aparte de decir que é un documento que chega tarde, levamos perdido moito tempo, todos temos que recordar que estamos a falar da Axenda 2030 e que chega agora porque é un imperativo legal de que así se faga. Un documento extenso e participado, polo tanto, temos que agradecerlle a todos os veciños, veciñas, asociacións, traballadores e traballadoras deste Concello pola súa implicación e polo traballo que puxeron neste documento. É un documento que, como ben comentou vostede, necesita financiación, pero, ademais, exixe tamén traballo e xestión. É un documento que recolle, como dixen ao principio da miña intervención, moitas actuacións moi demandadas pola veciñanza e que, ademais, que son moi necesarias. Polo tanto, nós non podemos facer outra cousa que apoiar este documento, apoiar a súa aprobación, pero tamén imos a demandar que se cumpla, que se traballe, que se xestione, que se faga na medida do posible a maioría das actuacións que aquí se recollen e que, dende logo, velaremos porque este documento que hoxe presentamos aquí, que vamos a aprobar, non quede noutro documento como aquel que fai anos circulaba de o Milladoiro que está por ver. Moi ben, moitas gracias, Carlota. A min nesta segunda intervención gustaríame falar un pouco das achegas e consideracións ao último documento da Axenda Urbana realizadas por parte do noso grupo, do Bloque Nacionalista Galego. En xeral, percibimos unha falta de concreción das accións e liñas de actuación que se van a desenvolver e que permitan iniciar e avanzar na redacción deses plans e eses proxectos. Atopamos referencias a grandes obxectivos, pero non se concretan as actuacións nin tampouco os prazos, o que sería lóxico dentro dun plan de acción. Respecto ás accións recollidas dentro de cada obxectivo, fixemos propostas importantes, algunhas que incluso estaban reflexadas no acordo de orzamentos do vindeiro ano. Algunhas foron incluídas e outras non, por iso gustaríame facer este pequeno resumo das que non foron incluídas neste documento final. Na acción 1.1.7, que fala da posta en marcha dun plan para facer de Ames un territorio intelixente, propuxemos mudar o concepto da Smart City recollido xa na EDUSI por resultar, ao noso parecer, algo obsoleto actualmente.
Cremos que na acción 3.3.3, implementación de melloras na xestión de residuos no municipio, deberá estar incluído de xeito explícito un programa de compostaxe impulsando o actual centro de compostaxe de Barouta utilizado para os residuos orgánicos dos comedores escolares. Na acción 6.1.2, posta en marcha dun proxecto de inserción laboral en colaboración entre as entidades sociais e as empresas do municipio, cremos que sería ventaxoso para o noso concello algo que dende o BNG levamos tempo reclamando, que é o apoio para a implementación de ciclos formativos animando as empresas a incorporarse aos programas de formación FP Dual. E, por último, no apartado 6.2.4, ampliación de infraestructuras asociadas ao sector industrial en Ames vencelladas a un plan de transporte ao traballo, botamos en falta a concreción e a aposta decidida polo desenvolvemento dun parque empresarial en Pegariños, onde se atopa o solo dispoñible para leválo a cabo. A pesar destes apuntamentos que fixemos e que non foron incluídos no documento final, dende o BNG estamos seguras de que a axenda urbana será beneficiosa para o noso concello e que creará unha visión de conxunto que, de feito, debe ir máis alá dos límites do noso municipio para porlle solución a problemáticas comuns. Polo tanto, dende este momento, instamos o Goberno municipal a que estableza unha canle de comunicación e cooperación cos concellos veciños, nomeadamente con Santiago de Compostela, para abordar cuestións de calado importante que afectan a ambos os dous municipios. Porque eu xa sei que a este Goberno lle gusta moito presumir de que en Ames témolo todo, pero a axenda urbana marca un camiño totalmente contrario aos localismos e o xeito de interpretar o territorio dunha maneira illada e desconectada. Agardando, como decía tamén a concelleira Luísa, que a axenda urbana se convirta no documento de referencia para todas as accións futuras do noso concello ata o 2030, adiantamos o noso voto favorable. Moitas gracias, Oliva. A ver, por suposto que é importante a colaboración cos fondos de todas as administracións, pero ter redactado unha axenda urbana é unha das necesidades para poder concorrer ás subvencións dos fondos europeos. COCAL. Bueno, gustaríame falar de algunhas das accións concretas previstas para poder cumprir cos 6 obxectivos propostos na axenda urbana de Ames. Este documento, que pon no centro de actuación a mellora de vida de todos os cidadáns, debe ser unha folla de ruta de consenso e lealdade, da que ninguén debe intentar apropiarse e onde a participación de todos é fundamental para levála a cabo. Como xa dixen con anterioridade, pero para nós a súa importancia, gustaríame resaltar de novo o importante que vai ser contar cun novo pexón como instrumento fundamental para planificar o Ames que queremos no futuro. Dentro das actuacións, quero destacar a importancia que teñen os recursos naturais, o medio ambiente, a transición ecolóxica, que hoxe está máis de actualidade que nunca, e a conservación do patrimonio do noso municipio, que en moitos casos non se encontra nas condicións que debería de estar, a pesar de poderse converter nun lugar de esparexamento e de lecer para todos os veciños e veciñas. Por suposto que non podemos esquecernos do noso rural, onde é preciso rematar o saneamento e o abastecemento para todos os veciños. Esta actuación debe ser algo prioritario. Outra das accións que están recollidas nos obxectivos e que debe ser implementada canto antes é a creación dos aparcadeiros disuasorios tanto nos núcleos de Milladoiro como Bertamiráns. A día de hoxe, encontrar aparcamento en estes núcleos é moi complicado, perxudicando con elo os comerciantes, que ven como moitos usuarios van a comprar onde existe a posibilidade de aparcamento. Así como a gran maioría de actuacións consideramos que van a ser moi positivas para Ames. Non podemos dicir o mesmo da actuación prevista para a humanización do Milladoiro. Esta obra vai ser nefasta para os veciños e veciñas deste lugar. Trasladámonos de novo ao século XX. O primeiro paso para que esta actuación tivera éxito sería buscar unha alternativa á maior parte do tráfico rodado, xa que na actualidade este tramo da Nacional 550 é unha das principais vías de entrada e saída a Santiago, e os 31.000 vehículos que pasan a diario por esa vía de 4 carrís seguirán o facendo por 2 carrís,
incrementando, por tanto, a contaminación tanto ambiental como acústica, o que vai en contra dos principios que inspiran esta axenda urbana. Xa para concluir, gustaríame dar as gracias de novo a todos os axentes implicados na elaboración desta folla de ruta para construir o AMES do futuro e, como non pode ser de outra maneira, anunciar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Simplemente por aclarar algunhas cuestións que aquí se dixeron. Eu creo que igual non lle chegou ou non viron o documento último onde se recollen algunhas das súas propostas. Nomeadamente, pois, o parque empresarial non fala de Pegariños en concreto, pero fala do entorno de Bertamiráns. Igual que o plan de compostaxe ben recollido expresamente no novo documento, no documento final. E decir tamén, como dixo vostede, sí, pois mirámoslo, mañan vémoslo sin problema, vale? Está recollido, ademais. Hai varios puntos dos que vostedes presentaron, algúns dos puntos que se recolleron e outros que non. En algún caso lle explicaba, pois, non sei a quen foi, creo que foi na comisión, que, por exemplo, nos mandaban fixar os aparcadeiros disuasorios e non se recollen, pero non se recollen expresamente a ubicación concreta, porque son espacios que hai que ir vendo. E sobre que chegamos tarde, dicir, como vostede dixo, ademais, cando leu, que a Axenda Urbana se aprobou no ano 2019, o ano seguinte, como ben sabe o concelleiro, e como sabe... Non, digo que vostede leu as datas, non dixo que tal, pero sí que se iniciou no 2019, se aprobou no 2019, e ao ano seguinte este goberno, como todos sabemos, os que formábamos parte, xa nos adherimos á Axenda Urbana e xa se empezaron a facer os traballos para elaborar a mesma. Traballos que son longos, porque primeiro, como todos sabemos, hai que proceder a unha licitación e hai que facer os traballos da diagnose que se fixeron e se remataron no ano antes das eleccións municipais. Co cal, nego a maior de que cheguemos tarde, eu creo que chegamos cando temos que chegar. E o importante non é cando cheguemos, senón, como se dixo aquí, e recollo as palabras da concelleira do Partido Popular, de Oliva, que este é un documento de todos e de todas, non é de ninguén en concreto. E é un documento, ademais, como se dixo ao principio, como dixen ao principio, un documento que fixeron moitos veciños e veciñas do noso Concello, co cal é un documento de todo o Concello de Ames. E agora o que nos toca é a traballar conxuntamente para poder desenvolver este documento estratégico na maioría das cousas que ven aí reflexadas. E se podemos conseguilo nos próxima década en todo o que ven aí, pois estupendo e maravilloso, porque os máis beneficiados van a ser os nosos veciños e veciñas. Pola miña parte nada máis, simplemente someter a votación e polo que vexo agradecer, lóxicamente, o seu apoio e agradecer o traballo que fixeron todas as persoas que estuveron vinculadas a esta Axenda Urbana. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pois damos por rematado este pleno. Gracias.